Continuamos en cada páxina de Galicia Latente, o fotógrafo Eduardo de Martís vai creando unha radiografía do noso país. Paramos e ollamos en cada foto o latexo da nosa terra. Se no abrente deste día poidéramos voar sobor da nosa terra e percorrela en todas direccións, abrangueríamos o portento dunha mañán única. Bueno, pois benvido, Eduardo, e parabéns. Digo, quedouche, despois de realizar este estudo libro, algún recuncho de Galicia sen percorrer? Sí, por suposto. Sempre quedan, claro. Pero foron moitos os concellos os que estiveches. Sí, a verdad que, bueno, unha das motivacións, dos retos a facer era representar toda a xeografía por comarcas e polo menos sí que están todas representadas, sí. Eu sei que, previo ao libro, ti levas xa moitos anos traballando con este proxecto de Galicia Latente. Quero recordar que a primeira mostra fixeches en París, no Trocadero, alá polo 2008, non? 2009. 2009. 2009, sí. Aí foi a primeira, despois o ano seguinte, de 2010, no Comité das Rexións, no Parlamento Europeo, e despois varias xa a nivel local por toda Galicia. E a partir de aí decidiches que ias a ampliálo e continuálo, non? Pasaron 15 anos e, bueno, había uns cambios considerables no que é etnografía, no que é a cultura, novas expresións, novas iniciativas, novos proxectos, e decidín que había que volver a facer esa radiografía, como ben ti dicías. E eu lín, nalgún lado, que a primeira presentación, non sei se do libro ou dunha mostra relacionada con este libro, que é agora a realidade, fixéchela no lugar de O Vilar, no Courel. Exacto. Non foi fortuito que fixeras iso, non? Non, claro que non. A idea é tamén que sexa un traballo, un proxecto vivo e que teña máis dimensións que a do libro, non? Entón, era facer tamén aí unha homenaxe a ese territorio tan especial do Courel e facer tamén aí como unha reivindicación de que hai que cuidalo e o lume que deixou bastante castigado toda esa xeografía, quería tamén facer esa reivindicación, non? Podemos dicir que estamos ante un traballo que é un traballo documental, ao final, non? Sí, exacto. A idea é dar testemunha desta visión holística da cultura galega e, por suposto, claro, que teña un valor documental. E o fío conductor pode ser partir da tradición e chegar á modernidade? Sí, claro, a cultura eu entendo como algo vivo. Nin é pasado, nin é presente. Un sociólogo galego moi recoñecido, Antón Sousa, di que non hai presente, que hai presente histórico. Entón, eu tamén penso un pouco eso, que a innovación ven dende un pasado, un presente e a unha evolución, non? Entón, efectivamente, creo que a cultura é algo vivo e vai mudando e hai que seguila. Mostramos unha faciana amable, pero tamén mostramos neste traballo a parte das contradicións do ser humano, que de algún xeito xa as estabas enunciando no Courel, con esa realidade, non? Sí, eu por velo así máis positivo chamaríalle retos, máis que partes negativas, chamaríalle retos, e incluso tamén para min, sobre todo vendo agora o resultado, vendo no seu conxunto, incluso creo que se pode ver dunha forma como anacronismos, non? Errores de tempo. Entón, creo que é positivo velo como dunha forma máis serea, como máis nun fío de tempo. Ese traballo, ademais, digamos que o divides en temáticas, 8 temas. Exacto. 8 temas que dan conta da realidade da nosa sociedade, non?
Sí, son 8 categorías. Da nosa cultura, Da nosa cultura, exacto. Sí, na sí. súa totalidade. Claro, sí, ademais, bueno, claro, evidentemente está feito en base á nosa cultura, non se podría trasladar a outras porque habría partes que ao mellor faltan, non? Entón, evidentemente, aí é como un percorrido por toda, digamos que esos elementos culturais que temos, non? Toda a simboloxía, toda a riqueza que podemos ter. Os temas son territorio, sociedade, identidade, patrimonio, valores, lecer, idioma e, por último, cultura. Exacto. E digo, e como se fai unha imaxe do idioma? Pois son latexos que hai aí do idioma, por exemplo, a imaxe que víamos antes no vídeo do día esa manifestación do Día das Letras Galegas, non? Despois, pois, Esta que estamos a ver agora, exacto, non? esa é. Despois tamén aparece, dentro do idioma, aparece Ismael Ramos, o poeta co Premio Nacional de Poesía, bueno, pois diferentes manifestacións que están a xurdir e que están a latexar en Galicia, non? E de todo este percorrido, por tantas temáticas, con que idea quedas ou que aprendiches nese camiño? A idea que quedo é que estas 233 imaxes para min son 233 realidades que conforman un marco cultural. A cultura é moi difícil, como falábamos antes, de decidir, de chegar a un consenso de onde están os límites e de que se compón, non? Entón, pois, eu vexo este traballo como un marco desde onde ubicarse, de onde dimensionarse cada persoa, non? Vendo estas imaxes, pois, podémonos ubicar e contextualizar en que dimensión, en que territorio estamos, non? Temos o libro, pero temos un proxecto que vai máis alá do libre, que é Galicia Latente, que como se completa na realidade? Sí, para ir máis alá do circuito do libro, facemos un obradoiro, ou imos facer un obradoiro que se compón en 4 partes, que unha é unha introdución á que é a cultura, despois ven a parte de proxección dun documental que xa teño feito tamén con este mesmo traballo, despois a terceira parte sería un coloquio, e a cuarta parte destes obradoiros sería unha votación de valores, non? Con unha papeleta onde hai 12 valores e as persoas que asistan sinalarán. Ainda non se experimentou eso? Fixemos unha proba na festa do Millo Corvo o ano pasado, o verán pasado, en Bueu. E que tal foi a resposta? Bueno, foi moi intensa, moi latexante. Houve moita emoción, controversia, opinións. O sea, que non todo o mundo entende o mesmo, non? Claro, é que deso se trata, de ver a dimensión, de ver a riqueza, de ver a diversidade e de ver a complexidade, non? Claro. Valo presentar próximamente no mercado de Santiago de Compostela, non? Exacto, o sábado, sí, na Praza de Bastos. E aí vai haber coloquio? E aí vai haber unha presentación moi original, feita por Lupe Blanco, a regueifeira, e despois, como persoas que interveñen na presentación, que tamén saen no libro, está Lucía Freitas, que é a cociñeira e presidenta de Amas da Terra, a Asociación Amas da Terra, está Iris, unha rapaza da Coruña neofalante, escocesa, de orixe escocesa, neofalante. Está Xema Blanco, que é unha diseñadora de mobles que fixo un traballo, ou está a piques de rematar un traballo de investigación sobre o moble galego que tamén coido que é moi interesante de coñecer. A que hora é a convocatoria de hoxe sábado? Ás 12 en puntiño. Pois tens que marchar rápido. Grazas, Eduardo, e parabéns, iremos ollalo. Un placer. Nos continuamos nun minuto.